e todos os éxitos da cultura galega no mundo a base de moito esforzo persoal. Depende, porque no cine, por exemplo, si hai ás veces máis apoios, non sei, outro tipo de industria, digamos, non? Pero bueno, imos ver se conseguimos materializar os soños dunha vez. Por suposto, sempre temos a teima de levarnos a nós por o mundo e con orgullo dicir por Europa adiante ou por América adiante isto é o que somos, non? Como tive a oportunidade de toda esta xente de facer durante moitos anos, pero ao fin é moi difícil, non? Para nós poder facelo, aínda que cheguen algunhas demandas, logísticamente é difícil, non? Ese espazo de domingo, de sábado tarde, case o único espazo de socialización dunha aldea, non? Onde toda a veciñanza se xuntaba co único divertimento posible de cantar para o baile, bailar para a pandeireta, non? Coa teima constante de, falaba ante con Xira, de non pensar, non? Que esa tradición oral é só dos séculos pasados, senón que nos pertence a nós tamén dentro do século XXI.